consiste na unidade de tecnificación das Escolas Calvo, nace fai exactamente 7 temporadas. Nun primeiro momento, tanto o meu compañeiro nese momento, Moreira, como eu, consideramos que era importante pois, poder ter un tipo de traballo máis específico para o xogador. Nós solemos falar como se fose unha pasantía, como se fosen entrenamentos e adestramentos particulares, non? É dicir, complementarios. Nunca pode sustituir o entrenamento do equipo. Realmente, creo que o xogador adestra para logo participar de forma colectiva correcta co equipo. Estámolos de comportamentos, de contextos que rara vez no seu equipo van a ter, non? Ao final no equipo tes 12, 13 compañeiros, en escuelas digo, de infantiles para arriba, xa en Berga tes ao mellor 20 compañeiros, xeralmente os adestramentos van a ser máis xerais, non? Ao final en TEC van a ter un montón de repeticións dentro da tarea, van a participar moito máis, son treinos moito máis analíticos, que incentivan ao final a evolución individual do xogador, e creo que en eso, pues, ao final é o que lle fai mellorar futbolísticamente. Si é certo que perdemos un gran volumen de práctica individual porque xa non hai o fútbol de calle que existía, entonces o xogador non ten unha cantidade nin unha calidade de práctica acumulada como antes. En TEC o que buscamos é poder dar ese estímulo de práctica individual e potenciar a nivel individual o xogador, pero sempre orientado á mellora do equipo. Unha cousa que ao mellor se ve menos é que a nivel cognitivo, a nivel de organización propia do neno, comportamento, saber cando teño que salir, saber cando teño que esperar, medir os tempos, eso é algo que ao mellor se ve menos. O máis importante é que o laboratorio é o campo, non? Entonces, levando todo ao campo, dámonos conta de que hai moitas cousas que tiñamos unha perspectiva e bueno, a realidade nos di que deben de ser de outra forma. E logo hai un papel que para min é crucial, que é a motivación e a adherencia do xogador na tarea. A tecnificación ben enfocada pode ser un estímulo moi bo para o xogador e que se enganche en primeiras idades, ou mal enfocada pode ser realmente algo moi monótono que dé lugar ao abandono. Foron crecendo, nós podemos ter unha perspectiva de rapaces que iniciaron no seu momento, foron crecendo moitísimo, sobre todo en niveles de atención e concentración, gran parte dos adestramentos demanda un componente perceptivo de atención importante, dámonos conta que logo pois, o xogador manifesta esa pausa, esa capacidade de interpretación durante o xogo, porque bueno, tuvo uns estímulos relevantes durante a práctica de adestramento que ten logo unha transferencia moi positiva ao xogo colectivo. Facemos algunhas accións que só facemos en TEC, algún regate só facemos en TEC, e ver que despois o fan cos seus equipos, a verdade é que é algo que nos gusta moito ver, a verdade. Si que hai nenos que xa levan 3-4 anos con nós, e que lleves unha evolución brutal, tampouco vamos a dar nomes, pero si que hai rapaces, pero non que chegaron en biberón, nin en prebenxamín, que solemos empezar en 7-8 anos en TEC, senón chavales alevíns de 9-10 anos que en cousa de 2-3 temporadas experimentaron un cambio grandísimo. E a verdade é que vimos os nenos moi entusiasmados, con moitísimas ganas. Si é certo que vemos un déficit e unhas carencias, moito tempo parados, a nivel de motricidade notamos que non hai o control nin a regulación dos movimentos do corpo como estaban antes, e aí temos que volver a reafinar e a traballar contidos de carácter coordinativo. Adquirir outra vez os hábitos que che dicía antes, de organizarse ben dentro da tarea, saber cando teño que sair, os propios controles, os disparos, bueno, é un cúmulo de cousas que teñen que ir pillando paulatinamente co paso das semanas, pero bueno, a nivel xeral, os que máis teñen ganas de empezar somos nós, pero sobre todo os rapaces. Ir evolucionando día a día, non? Motivalos e ilusionalos para que veñan contentos e para que se vayan tamén contentos para casa e con aprendizaxe nova. Levamos uns protocolos moi estrictos e, bueno, consideramos que
non pasamos ningún tipo de risco, pouco a pouco, bueno, pois ir sumando eses elementos, eses números de deportistas que tiñamos o ano pasado. Dicir, temos situacións dun contra un e temos situacións de colaboración, máis xogadas onde si hai un contacto directo, non? Entonces, eso estamos suprimindo, porque actualmente non podemos ter esas medidas, e estamos orientándonos moito máis a sabendo que ten un déficit moi grande o deportista, porque estuvo parado moito tempo a traballar contidos de carácter coordinativo, tanto xeral como básico, e sobre todo destrezas, dominio de balón. Evidentemente tens que tomar moitas precaucións, sobre todo a hora de, pues bueno, de organizar as tareas, ver que non estén moi xuntos, a hora de chegada, a hora de salida, nos cambios de tarea, pero bueno, despois xa che digo, non nos trastoca demasiado, o ser tamén, como che digo, sons moi individuais. Para min o propósito é, bueno, pois, poder seguir desarrollando os contidos, a estrutura de traballo, ir perfeccionando, que si temos claro é que realmente a felicidade, se os rapaces están contentos e xerar contextos positivos é a principal ferramenta para que a aprendizaxe se produza.